Os dous investimentos que a Xunta levará a cabo nas melloras de saneamento en Vilanova e Cambados levan aparellado un proxecto común, a creación dunha senda peonil entre ambas vilas. Así o asegurou o alcalde de Vilanova e expresidente da Mancomunidade do Salnés. Va en ese proyecto la adquisición de una franja de 3 metros pegado al litoral para servicio, obviamente, de la tubería y por encima, obviamente, de paso que da servicio a la tubería, es un camino ya entre Vilanova y Cambados. Durán asegura que o seguinte paso para crear a senda peonil sería que os concellos expropiasen unha pequena franxa de terreo no límite costeiro de ambos municipios. Un proxecto que ía xestionar o ente comarcal, pero que, segundo Durán, a Mancomunidade descoñece. No saben por lo menos que sean capaces de darle el mínimo final a un trabajo que hemos hecho los demás, y lo que me sorprende es que no hubiesen hecho nada este año. Me consta que tuvieron una reunión hace un mes con la conselleira sobre temas de agua de Galicia. Lo hicieron público sobre la tubería al Grove. Sobre esto nos dejaron abandonados a Cambados y Vilanova. No hablaron nada. Porque hoy me dijeron que desconocían el tema. Y me parece alucinante un proyecto que está redactado y que está listo, ni preguntaron por él. No caso de que o ente comarcal non continúe o proxecto, o Concello de Vilanova contactará co de Cambados para facelo pola súa conta. O que asegura o alcalde vilanovés é que o proxecto na súa vila levarase a cabo coa Mancomunidade do Salnés ou sen ela. A mí me llevó años de gestión y Vilanova le viene bien y a Cambados le viene mejor. Eso hay que hacerlo. Y que se pongan las pilas. Se lo hemos dejado listo. Simplemente que hagan la expropiación o que digan que no lo hacen, que el proyecto no se va a parar. En caso de que ambas vilas cumpran co proxecto, Gonzalo Durán tamén asegurou que Costas comprometeuse a crear unha pasarela para rematar a senda peonil. O vilanovés destacou a importancia que esta ruta tería para continuar promocionando a ruta do Pai Sarmiento.